Pero, aboa, por que levas a careta posta? Ainda non chegamos ás colmeas. Quero pasar desapercibida. Pero se estamos no monte. Pode haber algún oso por aí de dúas patas, espiando. Fai ben anos que non viña por aquí. Canta lembranza. Ai, pecho os ollos e estou vendo os veciños dunha aldea e da outra, cruzándose aí nos camiños, falando, dicíndose contos, e as crianzas correteando para aquí e para acolá. Oh, meu Deus! Vexo familias arraigadas á súa terra, cheas de fillos que axudan ao labor, luitando moito por salir adiante. A vida das aldeas era alegre, a pesar das dificultades, da escasez de casi todo, porque a xente traballaba unida. E todo eso que foi non desapareceu, continúa en nosotros. Busca a túa vocación, meu nenín. Dedícate a un oficio que ames, con plenitud, con pasión, con valentía. Non aforres esforzos. Entrégate a este traballo e fai no mellor que poidas. Mel de Galicia, un modo de vida. Busca a etiqueta de Mel de Galicia e participa na preservación de un modo de vida. Aboa, agora xa podes quitar a careta. Mira que se aparecen por aí o oso non ve facendo películas.